Hola amigo Belanda, que me contas? Que tal, ó? Como vai? Senador? Bueno, candidato ao Senado. Tío, ese echa cardal para que seas candidato, ¿no? Echa cardal. Pero, Todos chegará, todo que chegará. te contas? Fixaste unha boa viaxe desde lá da Suíza profunda. Pois sí, a verdade Aquí que... é a Francia tamén profunda, pero tiveres a Suíza profunda. Sí, a verdade que fixe unha viaxe bastante boa polas autostradas que temos. Non nos podemos queixar, aínda que podía ser moito mellor, son moitos kilómetros e, bueno, está o tempo tampouco non está moito para andar. Pero, bueno, moi contento de vir aquí a Haute-Savoie, visitarche, xa sabes que para min é unha honra poder facer esta viaxe e nada máis. E para min é unha honra recibirte. Pois mira ti, é máis por riba, fíxome de comer, Porque se podía lo calarte, senón a muller vai protestar, porque a mí non me fai. Non está nada mal, Bueno, bueno, pois nada, eu vim ata aquí, xunto a túa, porque, bueno, pois sempre é interesante ter o punto de vista de unha persoa como a ti que leva tantos anos na emigración, que sofreu bastante, non? Tamén o tema de estar separado dos fillos durante unha época, o teu fillo estivo tamén no país, na Galiza, e veu máis tarde, que, bueno, pois fixeches unha carreira bastante interesante, non? Comezando a traballar na hostelería, na construcción, e acabaches cun posto de traballo no sindicato onde ti axudaches a moitísima xente. Hai que recordarlle a xente no país que aquí os liberados sindicais non existen, aquí son sindicalistas profesionais. Exactamente. Resumiches un pouco o asunto. Exactamente. Bueno, pois sempre é interesante falar con unha persoa como a ti que ten bastante cousas na cabeza e que podes reflexionar e, bueno, pois gustaríame saber que é o que ti pensas sobre as eleccións. Pois mira, eu, en xeral, sabes, a miña forma de pensar, xa coñeces, sobre, porque peleamos moitas veces, dialécticamente, estou me referindo, a miña forma de pensar é máis global. É dicir, as eleccións son un episodio dentro dunha problemática global. Non se pode falar das eleccións se non se fala do contexto en que están, e no momento en que son, etc. E quen son os actores desa vida política galega, que é do que se trata. Para min, eu penso que a xente ten que desplazarse da atitude que hoxe ten, donde pois se populariza a persona, se populariza a certos individuos. Eu penso que a xente non reflexiona cando hai mobilizacións, por exemplo, que hai moitas mobilizacións, ás veces vexo que a xente se mobiliza, como agora se mobilizan para votar con partido ou co outro, todo mundo se mobiliza, todo mundo é militante agora, todo mundo milita, se é pola rueda, se é polo outro. E eu constato que a xente moitas veces está a favor dos que lle quitan a Nato Leite. Eu penso que os que lle quitan a Nato Leite hai que botalos do poder. Non é que haxa que matalos, non é que non, porque fai falta todo neste mundo. Pero eu penso eu que a xente sabe ao que me refiero cando falo de quitarlle a Nato Leite. Son os que se enriquecen non fornecendo ningún traballo. En resumir, son esos que eu chamo que lle quitan a Nato Leite. Entón, hai que ter cuidado e mobilizarse para botar abaixo, sacalos do poder. Non quero decir matalos, nin fusilalos, nin metelos presos, nin arruinalos, non. Trátase de sacar as patas do poder aos que lle quitan a Nato Leite. E para iso hai que votar a quen? Hai que votar a xente que se propón outra cousa, nova, diferente. Porque a cousa vella que temos, a temos desde hai moito tempo. E esa cousa vella non leva a ningún lado. Entón eu penso que hoxe en día, para decir as cousas claras, sin andar dando voltas, para min hoxe a alternativa posible, a alternativa máis eficaz, con todos os defectos que pode ter, é o BNG. Fora do BNG é un universo alternativa ao poder establecido deste momento. E a xente debía constatar que hoxe os que mandan son precisamente nos eólicos, nas autopistas, en todos os aspectos da vida económica galega, incluso na sanidade, os que están mandando son os que le sacan a pasta sin traballar. E iso hai que darlle a volta a ese sistema. Sí, además, moi ben caminhado polo tema da sanidade, porque o objetivo é máis ben privatizar a sanidade, non? Provocando un caos, que moitas veces eu penso que é mesmo motivado por justamente a que a xente que quere
quitarlle a Nato Leite e provocar que a xente se cansa do sistema da seguridade social, que ata agora era un exemplo, e a día de hoxe pois, ten bastantes problemas, e non por a capacidade profesional dos seus profesionais, nunca mellor dito, senón polo feito de, claro, diminuir o número de persoal, é dicir, cada vez menos xente, e con contratos precarios, e iso, claro, retrasa moitísimo mesmo probas diagnósticas que non deberían de levar moito tempo facelas. E iso está claro que é unha estrategia ben programada. Como fan que o ensino. É dicir, ti estás ben situado porque estás implicado efectivamente no tema do ensino tamén, porque estás implicado en todo. Vamos, ti és o presunto implicado. entón, no ensino están facendo a mesma cousa, porque o fan hoxe en prácticamente toda a Europa. En Francia están facendo o mesmo. Hai pouco houve un escándalo porque a ministra de Educación, recén nomeada, o primeiro acto, o primeiro discurso que vota, di que ela saca os rapaces da pública e mete na privada, como un ministro que está propenso, que debía de curar e de sanifiar e de darlle importancia á escola pública e de mellorala, porque está sendo unha catástrofe, ela mesmo reconoce. Ai, non di, pero o problema é que vos tedes que facer como a mí. Así eu non teño traballo, o meu ministerio non sirve de nada, e eu vou darlle subvencións o máis posible á privada, porque a privada é a que vale. E iso é un error que se vai pagar caro non agora, senón en moitos anos. É dicir, os nosos netos, por moito que depois se reforme, sacar un sistema establecido onde a sinale pública ou o ensino público, ou é como se privatiza a policía. Se a policía é privada, vai trabalhar para os interesses de quen lle dá o salario, non van trabalhar para o Estado. Entón, hai cousas que son fundamentales que non se poden privatizar porque é de dominio público. Como, por exemplo, un país que ten enerxías, como, por exemplo, un país que ten petróleo, intentan asoballalo, meterlle guerras, meterlle terrorismo, para privalo das súas riquezas. É o mesmo pasa con Galicia e con a electricidade, por exemplo. Nós producimos e os outros fan caixa. E os outros fan caixa, efectivamente. O sea, Castelao decía moi ben, porque a vaca ten o teto en Madrid, e o pesebre, o fociño en Galicia. Entón, iso é verídico, o sea, non é ni sequera unha imaxe, é literal. Pero que che vou dicir a ti cando eu veño a unha aldea, como todos sabedes, de Grixó de Esternande, que sempre teño que nomear. De Villamer somos un pouco máis... Temos un parque eólico ali ao lado, e xa non é a primeira vez que sufrimos cortes de enerxía, non? É un paradoxo, non? Ter un parque eólico ao lado e que quede sin electricidade. Iso solamente pode pasar no noso país. Exactamente. Bueno, pois entón, mira, para que non facer isto moi longo, porque parece ser que os técnicos mesos, é igual, ten que ser natural. É que nós non temos método para facer nós, non temos o promptor, sabes? Ese que leen os periodistas na pantalla que non se nota que están lendo. Non. E calquera burro se fai un gran periodista, non? Pero nós non somos burros, nem somos grandes periodistas. Entón facémoslo cos medios que temos, cos seus fallos e cos seus defectos, e ademais estámoslo facendo de maneira, digamos, espontánea. Non hai preparación, chegates, como é que sai un bistec, depois empezamos a comer nervioso, veña, vamos a empezar, que aquí xa sabes o punto. E entón, pois, fais así. Pero, de todas maneiras, eu estou contento, efectivamente, eu non teño ningún interés, sabes, na política actual, non son nin candidato, nin teño ningún interés por un ou outro candidato, nin nada. Non estou dicindo eso porque a mí me interesa, porque a mí me trae vantaxes. Ti tampouco, traballas polo amor ao arte. Entón, temos que saber que os intereses do nosa xente, da xente que eu quero ben, eu non estou alá. Ao fin de contas, podía dicir, mira, a mí non me interesa nada, eu non estou alá, para que me vou meter nos líos. Hai moitos que me din nas redes sociais. Agora que estás no retiro, ocupa todos os netiños e estar tranquilo na beira do lume, e temos aquí a chimenea aquí, mete leña e calma. O problema é que ti, cando ves a outra xente que está en dificultades, e ti crees que se poden aportar solucións, por iso que non podemos calar. E a persoa que cala é unha maneira tamén de outorgar. É dicir, ti ves o que está pasando e todo iso. É o que falabas ti do ensino. Justamente, eu sou membro do Consello Escolar e vin o que realmente se pasa. Ves o que se está pasando, un recorte na educación tremendo, menos profesores e tal. E falan tanto de inclusión, non de incluir, sabes, que se teñen conta os nenos que teñen dificultades,
E todo iso cando realmente é só propaganda. E realmente cando se recurta, por exemplo, en profesionais especializados en audición e linguaxe, por exemplo, que hai máis campos, pois estáse atacando realmente iso. E de cara que sirve? Poñer ali un neno, vale moi ben, pero non lle axudamos. Iso chamase inclusión. Non, non é inclusión. Bueno, pois mira, para rematar vou te dicir unha cousa. Como a xente me di que le mete a leña á chimenea, que me cuido dos netos, eu entendín mal, eu entendín que había que meterle leña aos que le quitan a nata ao leite. Ese é o que vou facer. Así que votade o BNG, non te parece que é un bo chamamento? Eu penso que sí. Pois Temos é, que votar o BNG porque o BNG é a alternativa. Precisamos un goberno galego presidido por unha galega e mellorar as condicións do pobo galego en xeral.